Orgullosos de todo o traballo feito e ilusionados co que está por vir. Así mostráronse esta mañá o alcalde Miguel Anxo Fernández Lores e a número 2 da lista do BNG ás eleccións municipais. O Bloque presentou esas liñas sobre as que traballará durante este mes para conseguir revalidar a alcaldía. Imos a traballar incansablemente con unha axenda, eu diría que frenética, de actos, de encontros sectoriais, de encontros nas parroquias, de entrevistas, pero tamén de contacto directo con todos e todas as veciñas. Queremos facer unha campaña inclusiva, queremos facer unha campaña na que escoitemos as demandas dos veciños e das veciñas, nas que poidamos trasladar de primeira man as nosas propostas, as nosas ideas, porque sempre entendimos que esta construcción colectiva depende en grande medida das persoas que nos acompañan en esta viaxe. O alcalde asegurou que non está todo feito, pero quiso mostrar as boas sensacións que hai dentro do partido. Estou ilusionado. Realmente percibo unha simpatía que decía Anabel, pero teño unhas boas sensacións, probablemente as millores das que tivemos en distintas, e xa levo unhas cuantas campañas electorais municipais, como mínimo 8, esta sería a 9ª xa. Sinceramente, creo que a percepción, a miña percepción, que non é cuantificable desde o punto de vista de enquisas nin de nada, a miña percepción social na rúa, coa xente, pois é unha percepción moi boa, non? O Bloque chama a mobilización o próximo 26 de maio e afirma que vai a por todas. Campaña intensa, campaña diversa, no sentido de que queremos pulsar, conocer e transmitir todas estas desexos, non, de crecemento para o futuro na cidade e decir que efectivamente o resultado será o que sea, nos vamos a pelear por todo sin ningún tipo de límite, pero que a mensaxe máis grande que queremos transmitir é que co apoio de todos ou de moitísimos pontevedreses e pontevedresas, Pontevedra vai seguir crecendo, medrando, seguir sendo un referente e o mellor na cidade de Pontevedra e para os seus cidadáns, para os seus veciños e veciñas, está aínda por vir. A campaña municipal do BNG arranca con máis de 30 actos programados. O primeiro será mañá cunha reunión de toda a candidatura e o vindeiro 10 de maio o Bloque celebrará un gran mitin aberto a toda a cidadanía.